¿Queres disfrutar dun ambiente agradable e un trato familiar? Restaurante do Campo en Silleda. Agradables almorzos, menús, platos típicos da zona e a mellor carne do Deza. Deleítate coas nosas tapas, racións e bocadillos quentes. A calquera hora e aparca como queiras. Restaurante do Campo. Visítanos na Rúa do Campo 19 en Silleda. ¿Queres acompañarme? Pues si queredes acompañarme, ¿qué vos parece si facemos un tren de trasmiña? Vímonos poñendo de trasmiña, poñémonos aí de trasmiña. Se ven agarradiños, non vayamos a caer do tren. Vamos a entrar no tren, vamos todos, a que hai máis que quiera entrar. Una vez un barquiño pequeño, había una vez un barquiño pequeño que no sabía, que no sabía, que no sabía navegar. Un acordeón, sí señor, tengo este por aquí. ¿Qué instrumento este? Una trompeta, sí, una trompeta. No es una trompeta, este, escuchar de nuevo. Una armónica, y ahora este que tengo aquí. Parece ser una trompeta, pero no es una trompeta. Es una turuta, una turuta. Y bueno, tengo esta aquí detrás. ¿Qué instrumento es este? Un bombo, pero es un bombo calquera este. ¿Es un bombo calquera? Es igual que todos los bombos, no. Mirad, tengo enganchado unos pies. Si un coño levanto pé dereito, escoitade como son. Si eu agora coño e bato o esquerdo, cuidado que este doe un pouco, Preparados, listos? Queredes que sone todo xunto? Queredes que sone todo xunto ou non? Non me convencedes, queredes que sone todo xunto? Antes de que sone todo xunto, vamos decir unha cousa. Eu veño dun sitio moi longe daqui que lle chaman o Freixo. E nese sitio que lle chaman o Freixo, a que non sabedes que é o que máis lle gusta a xente? Que será? A música, gusta esa música, pero hai algo que lle gusta moito máis ainda. Tocar tamén, moitas cousas, pero hai algo moito, cantar máis ainda, máis, lles gusta máis que cantar. Vou vos dar unha pista. O que máis lle gusta a xente de Freixo rima con Freixo. O queixo. Ok, soímos un forte aplauso a esta nena aquí, por favor, un forte aplauso. Un forte aplauso. O que máis lle gusta a xente do Freixo é o queixo. Por iso vou contar a historia dunha vella, máis dun vello do Freixo, que un día foron a unha tenda como esta, máis ou menos. Alí, cos seus cartiños, mercaron un queixo. Chegaron a casa, púsenon en riba da mesa. Foron a dormir, e de repente, quen aparecería naquela cociña? Un ratiño. Unha bella, máis un bello tiña un queixo. De un rato, e comeu o queixo da. No.